A confraría de Carril posicionase en contra da xestión do libre marisqueo mediante a Asociación de Rañeiros, unha oposición que José Luis Villanueva, patrón maior de Carril, xustifica entre outros aspectos no custe de xestionar a ría. Non poden facer seis cofradías elas chegarnos a unha reunión donde xa teñen isto unha asociación feita con os seus dirigentes e que os demais comulguemos con pedras de muiño. Non o vamos a facer e Carril se opón total e absolutamente, vai defender hasta as últimas consecuencias o que o seu territorio, o seu ámbito territorial. Para Villanueva, os responsables desta situación de desentendemento na xestión do libre marisqueo é a Xunta de Galicia e máis concretamente a conselleira do Mar. Me imagino que, claro, non podemos culpar a conselleira de todo, pero sí é responsable do que pasa na súa consellería, eso é así. Non informou debidamente, interpreta mal o que presentamos. E agora temos que andar facendo alegacións, gastando diñeiro para facer e aclarar o que a consellería quere interpretar mal. E as cousas non se interpretan, se leen e o que di, e o que non di, non di. O patrón carrilexo mantén que a Asociación de Rañeiros non lle gusta, alegando diferentes motivos. Non é o de Rianxo, non é Miguel, a presidente, eu quero recordar, e a día de hoxe é así, é María José Vales. Non acabo de comprender por que ese ocultismo. Ela é a presidenta, a sede está en Rianxo, e están sendo dirixidos por unha persoa allea ao sector. A mí ese tipo de maniobras non me gusta. En todo caso, a xestión dos bancos marisqueiros está nestes momentos en mans da Asociación de Rañeiros. Por tanto, Carril ten a posibilidade de unirse ás condicións que figuran no plan do colectivo, tanto aquelas de índole económica como aquelas fundamentalmente prácticas. De feito, é a única forma para poder mariscar legalmente e amparado pola norma nestas zonas de Cabío, Dos Lombos ou O Boído. A Asociación de Rañeiros solicitou unha reunión coa conselleira para tratar o asunto de aqueles pósitos que non queren unirse ao seu plan de xestión, pese a estar avalado pola Administración Autonómica. Polo de agora, non hai data nin hora para este encontro.